as maiorías necesarias en principio mantéñense desde logo mantéñense como primeras opcións tres quintos, non se obtiveran dos tercios e de unha disposición transitoria para evitar unha situación de interinidade eh, sin solución de continuidade eh, que equivalaría casi un bloqueo para poder designar a persoa responsable establece esa posibilidad de unha maioría maioría, en todo caso, reforzada maioría absoluta como terceira opción o desesable, e, desde logo, A intención do goberno, eh, entendo que do grupo que o sustenta, é eh, chegar a un acordo, e para iso están establecidas as medidas reforzadas inicialmente. Pero se si o final, o resultado, fora que non é posible, porque se si, eh, calquera proposta Eh, fora reseitada ata que non tivéramos acordo dos grupos mayoritarios sempre, lóxicamente, xe entrenear non se pode perpetuar no tempo e estaría esa última posibilidade de, de facelo por unha tamén reforzada e, polo tanto, tamén democrática. Pero, insisto, as primeras opcións son as maiorías de tres quintos ou dos tercios.